Ay, qué amor. Sí, tengo que. Esta es la que se va. Aprueba las cuentas. Ahora vamos a hablar de Aquí ya. Muy bien. Después del verano, en pouco máis de año e medio, hemos conseguido. Pois fala ben do esforzo que se fixo primeiro de investimento público, máis de 15 millóns de euros, e despois de como imos executando inteligentemente por fases, cumprindo os prazos, asinando convenios, todos coordinándonos para que isto vaya adiante. Isto é o que os veciños piden con todo o dereito. As cidades teñen que ser cada vez máis vivibles, máis sostibles. Sostibles quere decir facerlle ás persoas a vida un pouco máis sinxela, mantendo entornos agradables. E, por lo tanto, que se vai a incrementar tanto o número de plazas de aparcamento. Creo que iso é moi importante. Que se pode efectivamente camiñar, facer deporte, disfrutar, como decía o alcalde. Que todo isto vaya integrando a cidade, creo que é fundamental. E nós imos seguir por aí. Efectivamente, hai un esforzo importante que facemos en colaboración con outras administracións, económico, de coordinación administrativa, non só aquí, e a vista está, e isto que nos ocupa hoxe, senón, tamén comentaba co alcalde, pois, por exemplo, nas vivendas públicas. Ferrol, creo que é exemplo de concello que está colaborando coa Xunta de Galicia para poder ter o que necesitamos para poder facer vivendas públicas, que chan a disposición, coordinación administrativa para todo o tema das licencias e que poder facelo canto antes e que esas vivendas se poidan poñer a disposición das persoas que necesitan canto antes. Aquí no Bertón todo o que estaba previsto está en marcha xa, por lo tanto, foi a das 7 cidades a primeira, donde a planificación se pudo poñer xa toda en execución, en diferentes fases, pero toda en execución para cumprir o objetivo que temos de facer vivenda pública aquí tamén en Ferrol nesta legislatura. E aproveito para dicirlo ao alcalde que